Non se entende a historia do proceso de estandarización do galego moderno desde o último terzo do século XX sen o Instituto da Lingua Galega. Un instituto que foi ideado por Constantino García, quen probablemente pasará a historia da lingua galega pola creación deste centro e por ser quen de poñer en marcha dentro del a realización dun atlas lingüístico galego. Na historia dos estudos de calquera lingua hai moitas obras importantes, sempre, pero só algunhas son vistas como imprescindibles co paso do tempo. E o Atlas Lingüístico Galego é, sen dúbida, unha destas porque é a columna vertebral que alicerzou unha gran parte dos estudos lingüísticos sobre o galego moderno. En novembro de 1974, Rosario Álvarez Blanco, Francisco Fernández Rey e Manuel González González, tres novos lingüistas acabados de licenciar, bótanse a percorrer Galicia para recolleren o estado do galego nun momento en que se está a producir unha fonda transformación social dos modos de vida, pero no que aínda están vivos moitos costumes, moitas crenzas e sistemas de traballo da Galicia tradicional daquela aínda considerablemente aillada. Os materiais recollidos no ano 1974 e no 1975, unha boa parte dos cales pode ser consultado nos 7 volumes da obra xa publicados, constitúen un retrato bastante completo do galego dese momento e permítennos coñecer polo miúdo a súa fonética, a súa morfoloxía e o seu léxico. Os materiais do ALGA constituíron o soporte fundamental para o establecemento da norma lingüística do galego moderno. Desde as bases para a unificación lingüística do galego, publicadas no 1977, non houbo ningunha proposta normativa seria que non tivese en conta os materiais do ALGA. O acordo normativo entre o Instituto da Lingua Galega e a Real Academia Galega de 1982 susténtase fundamentalmente en propostas tiradas tendo en conta a realidade descrita polo Atlas Lingüístico Galego. Os materiais do ALGA permitiron facer a primeira clasificación dialectal fundamentada da nosa lingua, obra de Francisco Fernández Rey, e permitiunos tamén realizar estudos obxectivos de dialectometría para ver a distancia lingüística entre diversas zonas do noso territorio. O Atlas Lingüístico permitiunos dar a coñecer o galego ante o mundo científico internacional como unha lingua ben descrita en todos os planos lingüísticos e integralo como lingua con entidade propia en pé de igualdade con outras linguas en proxectos internacionais de longo alcance como poden ser o Atlas Linguistique Roman ou Atlas Linguarum Europae. O ALGA permitiunos facer a primeira descripción fonética seria da lingua galega e os seus materiais foron tidos en conta na elaboración das gramáticas e na realización de boa parte dos estudos gramaticais do galego moderno. O léxico nel recollido foi unha referencia continuada no establecemento do vocabulario ortográfico da lingua galega e na elaboración da práctica totalidade dos dicionarios do galego actual. A información proporcionada polo Atlas Lingüístico e as súas gravacións foron a base dun elevadísimo número de traballos etnográficos referidos á cultura material e á espiritual e mesmo do exame e estudo de feitos históricos recentes como poden ser a Guerra Civil ou os problemas que acompañaron a construción de encoros nos nosos ríos. Por todo isto e por moitas outras razóns, coido que non exaxero se digo que o Atlas Lingüístico Galego é a obra fundacional da lingüística galega moderna.